Abrimos o relato político no Parlamento. O BNG puxo en dúbida esta mañá a legitimidade do Tribunal Constitucional, algo que o presidente da Xunta criticou con dureza. Alfonso Rueda tamén advertiu aos socialistas do camiño electoral que poden seguir se continúan apoiando a Pedro Sánchez. O último moicano do sanchismo é a expresión que utilizou Alfonso Rueda para referirse a Gómez Besteiro polo seu continuo apoio ás políticas do presidente do goberno. Porén, o líder socialista cre que a Xunta utiliza sempre o comodín de Sánchez para non dar explicacións. Nesta mesma sesión de control, o BNG cuestionou a capacidade e a legitimidade do Tribunal Constitucional para tomar decisións sobre asuntos que afectan a Galicia. Rueda acusounos de totalitarios. O Tribunal Constitucional admitiu un recurso do Goberno Central e suspendeu a repotenciación eólica en Galicia. Para o BNG é un feito inadmisible e un ataque ao noso autogoberno. Fagamos unha proposta neste Parlamento para que o Tribunal Constitucional quite as súas mans do autogoberno galego. Rueda lamenta que o BNG plantexe abolir o máis alto tribunal cando non lle gustan as súas sentenzas. Abolir o Tribunal Constitucional porque non nos gustan as súas sentencias. Este é o totalitarismo, populismo, este o bloque en estado puro. Rueda pediulles tamén aos socialistas galegos que tomen nota das consecuencias electorais de seguir as directrices de Ferraz. Para Besteiro, Sánchez converteuse nunha excusa para o goberno galego. Non sei que vai facer vostede cando non este Pedro Sánchez. Estou convencido, hasta incluso capaz de votarlle para que se manteña Pedro Sánchez. Non, eu non vou a votar a Pedro Sánchez en ningún caso. Xa hai moitos socialistas que van votar en blanco. Pero non, eu vou votar en contra. Na política nacional, a esquerda tenta recolocarse tras a desfeita electoral en Aragón. Hoxe, no Congreso, vívese aínda a resaca dos comicios do domingo, cos partidos marcando a estrategia de cara ás próximas xerais. María Cheda. Sí, ambiente preelectoral, Marta Darriba, unha esquerda tentando rearmarse, moita tensión hoxe no Congreso dos Deputados. O bloque de esquerdas ten un total de 10 días para formalizar esa nova agrupación, pero a día de hoxe nin teñen nome, nin contan cos apoios de todos os grupos da esquerda, nin por suposto teñen líder. Hoxe Yolanda Díaz evitou pronunciarse sobre este asunto, pero dende a súa formación, dende Sumar, insisten en que ela é unha boa candidata, non pensa o mesmo Esquerda Unida nin os votantes, que aseguran que a imaxe de Yolanda Díaz xa está esgotada. E logo aparece en escena tamén Gabriel Rufián, independentista, pero que se presenta para salvar a España da dereita, algo que dende logo causou a mofa do Partido Popular. Nos corredores do Congreso, Pedro Sánchez quedou en segundo plano porque os xornalistas querían saber se Yolanda Díaz vai repetir de candidata nas próximas xerais. Hablar de personas, hablar de marcas, creo que es un enorme error. Mantén a incógnita. A nova coalición aínda non se presentou e busca máis socios. Aquí non sobra nadie. Pero Podemos pasa de longo, non quere entrar nun proxecto que si lle dá a benvida ao PSOE. Eu espero que les vaya bien. E que, segundo o PP, os socialistas convenlles Yolanda Díaz. No tiene que ser fácil convertirse en el juguete roto del PSOE. O líder do PSOE deu a súa primeira explicación pública dos resultados en Aragón. Ha habido durante muchos años una operación de blanqueamiento de la ultraderecha de nuestro país. Operación liderada polo PP, segundo Sánchez. En el fondo y en la forma son lo mismo. Para Feijóo, o presidente ten os días contados. Y no dejarán de decirlo las urnas. Para evitalo, Gabriel Rufián propón unha fronte ampla á esquerda do PSOE. O hablamos entre nosotros y nosotras o nos vamos al carajo. PP e Vox mófanse da proposta. Porque igual dura menos que la República Catalana, pero yo usted. Y vaya salvavidas. E tampouco convence os independentistas. Nuestra estrategia no es esa, nuestra estrategia está centrada en Euskal Herria. Nin sequera o seu partido Esquerra avala a idea de Rufián. Santos Cerdán afirma que conta co apoio de moitos socialistas. O exsecretario de Organización do PSOE acudiu hoxe á Comisión de Investigación aberta en Navarra sobre presuntas irregularidades nos contratos públicos. Cerdán puxo en dúbida a veracidade dos informes da UCO. ¿Usted tenía una tarjeta de crédito de Servinavar? No he tenido tarjeta de crédito de Servinavar. No, o sea, la prueba de la UCO que dice que ustedes y su pareja gastaron 33.754 euros en una tarjeta, ¿eso es mentira? Sí. Es mentira. Pedro Sánchez defende a seguridade do tren en España despois do accidente de Adamuz, pero admite carencias. Feijóo asegura que acabará habendo procesamentos no goberno por neglixencia. Investigaremos con rigor
para establecer las causas del accidente y, si fuera necesario y procedente, hacer justicia. Encargue a sus abogados que lo vayan mirando todo, que les va a hacer falta. Su gobierno se sentará en el banquillo también por esto. El sistema ferroviario español no es perfecto, eso es evidente, tiene carencias significativas, pero es seguro. Nuestro sistema es uno de los mejores del mundo. Han jugado a la ruleta rusa con nuestra seguridad. Este era un accidente evitable, no una catástrofe imprevisible, y a lo que deberían haber venido es a pedir perdón y asumir las consecuencias. Entre o xoves e o domingo da semana pasada, ata 46 servizos ferroviarios se cancelaron en Galicia por causas meteorolóxicas. A Xunta criticou no Parlamento falta de información e de planificación por parte de Renfe e do Ministerio de Transportes. Segundo di o Goberno galego, non houbo alternativas para os usuarios. Consideran que estamos ante un novo agravio. En Andalucía, despois do accidente, se estableceron hasta 10 plans alternativos para garantizar a mobilidade. En Cataluña, cada día que ten un problema rodalíes, ao momento teñen unha flota de autobuses. Pero en Galicia non. Por qué? Porque Galicia é de segunda para o goberno de Sánchez e para os socios caladiños de terceira. De momento, os que teñen que coller un tren en Galicia sofren cancelacións e atrasos pola folga que manteñen os sindicatos minoritarios para pedir máis seguridade nas vías. Esta tarde pode haber afectación nas conexións entre A Coruña, Vigo e Ourense. Renfe está enviando mensaxes aos afectados e tamén ofrece cambios e anulacións gratuitas. Os usuarios botan en falta máis alternativas de transporte á mesma hora por estrada. Que cancelaron el tren, me enteré 10 minutos antes de tener que coger el tren, entonces me quedé así tirado. O que están loitando pola seguridade nosa, que é o principal, non? Entón, pois é cousa que hai que entendelo. Non sabes se vas a chegar unha hora e outra como outro día tamén. Para ir para Coruña, que íbamos a Coruña, botamos aquí a hora e media ou máis. Yo entiendo el derecho a huelga, pero no nos han dado ni información, ni servicios mínimos, ni absolutamente nada. Y no sé quién cubre todos estos gastos. Mi madre ha venido desde Santiago a buscarme, ida y vuelta. Os que buscan alternativa ao tren no autobús teñeno complicado hoxe na provincia da Coruña con esa folga que mantén en solitario o sindicato CIGA. Moitos viaxeiros están tendo dificultades para poder chegar aos seus destinos, Nuria. Sí, Marta, son moitos os pasaxeiros que agardan durante horas nas marquesiñas sen ningún tipo de información e, ademais, con este temporal. E son moitos tamén os rapaces e rapazas, os nenos e nenas que non saben se van poder chegar e sair dos seus centros escolares no bus. E iso a pesar de que o transporte escolar está incluído dentro dos servizos mínimos, pero o certo é que na práctica moitos deses buses non están facendo o servizo, o que obriga as familias a faceren un esforzo de conciliación e veñan vir, traer e tamén recoller os rapaces, caso deste instituto de aquí do Milladoiro, onde vemos a moitas familias que se están achegando a acoller os seus fillos. Unha situación de incerteza que se podería prolongar aínda máis días, caso de que continúe esta folga indefinida no transporte por estrada de viaxeiros na provincia da Coruña. Mañá xoves hai unha nova xuntanza da mesa de negociación. Estacións case baleiras e viaxeiros desorientados. Tengo que coger un bus para ir a Vigo por trabajo, entonces me dijeron que vaya a la Dársena a ver si hay suerte y viene el autobús. É a situación que se repite na Coruña, Santiago, Ferrol e Carballo. Yo soy de Corme y tenía, en teoría había autobús hoy a las 7:10, según la página de arriba. Llego allí, pasa media hora y no hay. E tamén nas liñas urbanas de Santiago e de Ferrol. Están cumplindo os servizos mínimos, pero sen horario, preguntamos a un buseiro, non sabe nada, pois toca pagar taxi. E é que o cumprimento dos servizos mínimos está sendo moi desigual. Conche que un bus ven unha hora, chega outra. Contaron que el bus salió de Ferrol, pero bueno, que igual a las paradas intermedias pues no puede continuar. Houbo servizos impedidos pola acción dos piquetes. Estaban todos los autobuses allí esperando fuera y pregunto, ¿hay autobús a las 9:15? Y me dijeron con un poco de aquella manera que no hay autobuses, que te busques la vez para ir a Coruña. E he tenido que pagar 90 euros para llegar aquí. Hai división sindical nas reivindicacións do colectivo de traballadores. Comisións Obreiras e UGT desmarcáronse dunha convocatoria de paro indefinido que só apoia a CIGA.
É inexplicable que estas dúas centrais sindicais o teñen asinado e que non lle esteñen facendo caso neste momento ao referéndum que fixeron os traballadores e traballadoras do sector. Patronal e sindicatos están chamados a unha nova xuntanza este xoves coa mediación do Consello Galego de Relacións Laborais. Xa o víamos antes, uns 500 tractores colapsaron hoxe o centro de Madrid. Agricultores e gandeiros protestan polo acordo da Unión Europea con Mercosur, creen que é o principio da fin do seu sector. Tamén están en contra da nova política agraria común. A tractorada comezou en Colón, pasou por diante do Congreso dos Deputados e rematará ante o Ministerio de Agricultura. Un auténtico colapso de tractores en pleno centro de Madrid. O obxectivo desta tractorada que percorría o centro é trasladar o rexeitamento do campo a uns acordos que, segundo o sector, poñen en risco a subsistencia dos gandeiros e tamén dos agricultores. Son tractores galegos entrando en Madrid. E xa, en pleno centro, o mal dadas que veñen as cousas pro campo, tratan de por o a cara. Quer probar o chorizo de Galicia? Dalle un cacho de chorizo. Porque do que se trataba era de levar as reivindicacións de agricultores e gandeiros ata a capital do Estado. Que si el sector primario cae, va a afectar directamente a todos los ciudadanos. Consideran o acordo Unión Europea-Mercosur unha seria ameaza. La gente de a pie no es consciente de la gravedad de lo que es Mercosur. En esos países los salarios cuestan la mitad, todos los insumos cuestan la mitad y nosotros no podemos competir con ellos. E tamén a nova política agraria común pro ciclo entre 2028 e 2034. Estamos dispuestos a arruinarnos. Daos cuenta que estamos hablando de una reforma de la política agraria hasta el 2035 y estamos hablando de un acuerdo con Mercosur que durará de por vida. Por tanto, nos jugamos mucho los agricultores y los ganaderos, nos jugamos mucho en... Sobre todo cereales y ganado van a ser totalmente, va a ser una ruina total. Hoxe en Madrid, agricultores e gandeiros pediron un cambio de rumbo, senón xa advirten que os tractores volverán ás rúas das cidades. No sector cárnico galego causou estupor a medida que acaba de tomar o goberno de Ámsterdam, capital dos Países Baixos. Fíxense, a partir do 1º de maio proíben a publicidade da carne e o seu consumo en espazos públicos. Din que o fan para frear o cambio climático. Nin hamburguesas, nin chuletóns, nin calquera outro elemento relacionado co consumo da carne. É a medida que entrará en vigor en Ámsterdam en pouco máis de 2 meses. A capital dos Países Baixos decidiu dar este paso adiante para loitar, din, contra o cambio climático. Como se enche a Galicia vaciada se non existen as vacas, se non existen os becerros, se non existe a agricultura? Que vai ser dos galegos? Que vai ser da industria cárnica proibindo a publicidade? Como se vai proibir a publicidade dun filete, dun chuletón? É un contrasentido. Non ten falta que salgan as administracións en defensa dos agricultores e en defensa da industria cárnica. Consideran que a calidade da carne galega está fora de toda dúbida, que nada inflúe no cambio climático e que non todos os sistemas productivos son iguais. Lembran que en España a produción de vacún é un 66% máis eficiente que a media mundial. Moi mal me parece, porque la carne es lo mejor que hay. Es un producto que con la ternera que tenemos aquí en Galicia, pues qué te voy a decir. Una chorrada, porque no cambia, yo creo que el ganado y todo, pues no cambia el cambio climático, lo cambian otras cosas, pero la carne no. A publicidade boca a boca é a máis importante de todo. Esa non a van prohibir. Canda a prohibición da publicidade da carne vai tamén o veto aos anuncios de combustibles fósiles, o que inclúe publicidade de voos turísticos, cruceiros e automóviles de combustión. Esta ladeira veuse abaixo esta mañá e o corremento de terras acabou sepultando por completo unha casa que non podemos ver, pero xa lles digo que estaba aí debaixo. Quedou ferido un obreiro que traballaba na vivenda. O accidente prodúcese despois de moitos días de chuvia intensa que puido afectar a consistencia do terreo. Os bombeiros comproban a estabilidade da autovía no punto en que se produciu a derruba de terra e está cortado o carril en sentido Vigo. Andrea, como está agora mesmo o tráfico e a situación nese punto?
Pois como ben dis Marta Arestora, está cortado un carril na autovía do Morrazo, carril de incorporación vindo dende Cangas en dirección Vigo para máxima seguridade. Ali tamén están traballando agora os técnicos para esclarecer as causas deste derrubamento, que as primeiras pesquisas dirían que foron as intensas chuvias que se foron registrando ao longo desta xornada. Desafortunadamente, este desprendemento de terra que está desvendo agora mesmo en directo rematou cunha persoa ferida, un home de 63 anos que se atopaba no interior desta vivenda que está sendo reformada, como vedes, moi próxima a esa ladeira onde se produciu o desprendemento. O home quedou atrapado entre materiais de construción, a terra e as pedras. Agora xa foi trasladado en ambulancia ao Hospital de Vigo e, segundo confirmaron as autoridades, estaría estable. A causa deste desprendemento desta capa vexetal ben producida polas fortes que están a azotar a nosa comunidade autónoma hai non días e non semanas. De momento o que se fixo foi cortar un carril para garantir a seguridade dos usuarios desta autovía. Con dificultade podíamos escoitar en estes momentos a conselleira. Os técnicos de infraestructuras analizan sobre o terreo o desprendemento tamén que mantén cortada a autovía de Baiona dende onte á tarde. O tráfico, Mónica, está desviado. Si xeólogos e técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras están no punto afectado para avaliar e estudar as medidas precisas, sobre todo polo risco de que se produzan novos desprendementos de terra, xa que o taúde quedou inestable debido ás intensas chuvias e o vento. Polo momento, os dous carrís da A57 da zona afectada en sentido Baiona continúan cortados. O tráfico está desviado cara ao carril contrario que funciona con doble sentido de circulación. Material desprendido na montaña non chegou a invadir a calzada, porén os técnicos falan dunha importante inestabilidade na parte superior do Noiro. La inestabilidad básicamente es producido por consecuencia de las lluvias. Lógicamente la solución va a pasar por un sostenimiento, pero necesitamos también tener unas condiciones climatológicas un poquito más favorables para poder acometer las obras con seguridad. Ante o risco inminente de novos desprendementos sobre a vía, o tramo afectado continuará pechado o tráfico como medida de seguridade. A verdade é que tivemos un susto cando vimos un pouco a circunstancia. É verdade que con estes días hai que andar con moito cuidado na carretera. Mellor quedarse na casa, pero eso é un peligro. Hay que ir con mucho cuidado. Sí, con tiempo lluvioso hay que circular con mucho cuidado. Xeólogos e técnicos da Axencia Galega de Infraestructuras avalían os danos para tomar medidas urxentes para asegurar a ladeira. Vamos a valorar con un técnico especialista la solución para remover, sanear el material que ha caído y sostener lo que queda pendiente para que no haya problemas con respecto a la seguridad del tráfico. O corte afecta ao carril sentido Baiona. Está habilitado un desvío que canaliza o tráfico cara ao carril contrario, que funciona provisionalmente con doble sentido de circulación. Esto peor non pode estar. Peor non pode estar. E vamos así, vamos. E veño de vez en cando, botanlle aí un remendo, total mal para nada, que vai a soltarse todo. E que outra vía en que os condutores reclaman unha intervención urxente e nacional que atravesa o centro urbano da Estrada. Eso parece unha corredoira en vez de parecer unha carretera. Está todo cheo de fuchancas, está todo feito unha desgracia. Bachían de vez en cando, pero que a chuvia non para, a arena, non para. Os veciños da Estrada están fartos de remendos e é que a Nacional 640 semella un campo minado con fochancas que ás veces custa sortear. Ya hace tiempo que está mal, pero con estas lluvias está mucho peor, se puso peor. Nunca vin esta carretera tan mal. Pero aquí hai unha cousa que, por exemplo, aquí no medio da Estrada hai moito tráfico. Unha bella demanda do Concello é facer unha variante que desvíe do centro urbano os máis de 5.000 vehículos que o transitan cada día. Facías por aquí un bulevar, mellorabas as aceras, isto ganaba moito. Debe ser dos poucos cascos urbanos de máis de 20.000 habitantes, de concellos de máis de 20.000 habitantes de España que están atravesados por unha vía nacional sin unha variante. O ano pasado fixéronse neste tramo pequenas intervencións que para a veciñanza foron insuficientes. Aplaudimos no seu momento dende o goberno municipal que se fixeran estes arranxos, pero que se teñen que seguir facendo.
En xeral, todas as vías están afectadas polas choivas deste inverno, pero cando se trata de tramos de moita intensidade de tráfico, o problema agrávase. Van a facer que as administracións teñamos que arrimar moito o ombro para mellorar a seguridade e mellorar a capa de rodadura de todas as estradas, pero a Nacional 640 chove sobre mollada. Xa estaba en moi mal estado e fai que as chuvias destes últimos meses que fagan que a seguridade por esta estrada e en particular no Concello da Estrada sexa un auténtico perigo. O mal estado do firme afecta tamén ás cidades. En Vigo, un camión do lixo caeu dentro dunha fochanca. Os veciños levan tempo pedindo melloras. O interior da rúa Couto San Honorato, detrás da cidade de Xustiza, estáse a afundir. Os veciños levan anos denunciando as fochancas que case lles impiden o paso ás súas casas e que tiveron que arranxar facendo apaños eles mesmos. O camiño está cheo de baches, temos un burato que é un peligro, que aquí hai nenos pequenos, e queremos que se nos teña en consideración. O problema é os baches todos que temos, cando chove isto non se pode pasar, temos que alquilar unha balsa, porque por diante isto non se pode pasar. Os baches que hai aquí e os baches que hai na entrada. Fochancas sinalizadas tamén en pleno centro de Vigo, como a esta entre as rúas Vázquez Varela e Pizarro, que complican a circulación. É susto o que levaron onte os traballadores do servizo de lixo que caeron co seu camión nun buraco na rúa Casal. A policía local pechouna tras ceder o asfalto por mor das chuvias e para evitar un colapso total da estrada. Mira aquí un coche de policía cortando o tráfico, e bueno, como aquí os agujeros a veces non son vai ao cuadro, por xa pola costa, non? Que fai a pendiente das tuberías, resulta que está aí un camión aí atrancado abaixo. Os operarios traballan xa a reo para arranxar a rúa en que o tráfico permanecerá pechado ata garantir a total seguridade do firme. En todo o interior da provincia de Pontevedra están prohibidas hoxe as actividades deportivas en exterior. A Borras Canils vai deixar acumulacións de auga de ata 80 litros por metro cadrado. Chove moito, Sabela. Marta, pois neste momento exacto parece que dá unha pequena tregua a chuvia aquí en Caldas de Reis e iso está axudando moitísimo a que as zonas que nas últimas horas foron anegadas polo rebordamento deste río Umia, como Baixos, Garaxes e tamén zona do balneario, recuperen a normalidade con máis facilidade, pero aínda así segue sendo moi recomendable non achegarse preto do leito dos ríos. Vemos que hai esta cinta aquí que está pechando este acceso, como está sucedendo en moitos outros ríos de Galicia, porque aquí dicimos o Umia nas últimas horas rebordou en moitos dos seus puntos, agora recupera parte da normalidade, pero é certo que aínda vemos zonas anegadas, como esta na que estamos, a zona da praia fluvial. Polo tanto, insistimos, a recomendación das forzas de seguridade e de emerxencias é que non nos acheguemos demais, porque as situacións meteorolóxicas, ademais de adversas, son moi cambiantes. Son xa moitas semanas baixo paraugas e coa ollada posta no caudal dos ríos. A chuvia non dá tregua. Hai 20 anos que non pasaba con tantas inundacións. Sí. Ahora a chuvia fuerte, continua, non temos un descansiño de sol, a verdad. Vixiantes da situación do río porque vai moi cebado. O Umia volveu desbordar en varios puntos, houbo que cortar máis de 5 kilómetros da estrada que vai de Vilanova a Ribadumia. Sí que pode chegar a cubrir o vehículo e levar pois un susto de a mellor quedar tirado no medio da auga, claro. E por segunda vez houbo que rescatar os hóspedes deste hostal. Porque non podían salir, claro, o nivel de agua aquí era moi elevado, estábamos falando de casi 30 centímetros de agua nesta esplanada, e no acceso nesta zona, porque é unha zona baixa, entra agua polo río. No interior da provincia de Pontevedra van de aviso en aviso. Para hoxe prevense acumulacións de ata 80 litros por metro cadrado en 12 horas. Sigue chovendo. Que llevamos a facer? Aquí nada, aquí ainda non afogamos pa ahora. Eu nunca vi tanta agua na miña vida. Sabemos que esta marzo ainda vai haber este tempo todavía, así que xa despois poderemos celebrarlo como unha victoria. Seguirá chovendo e soprará o vento con forza. Toda a comunidade está en aviso amarelo por vento, aviso que na costa é laranxa, e deixará ondas de 9 metros, polo que se activou o aviso vermello no litoral da Coruña.
A Confederación Hidrográfica do Miño-Sil ten en aviso unha vintena de treitos, 3 en vermello. Non esperan que os niveis baixen significativamente ata este sábado. É a desembocadura do Avia no Miño, un dos puntos en aviso vermello por risco de desbordamento. Onte a noite hubo que cortar a carretera da Foz en plan preventivo. Ahora estamos esperando unha segunda borrasca para hoxe, que en principio nos dicen que nos pode traer casi a mesma agua ou un poquinho máis que onte. Unha situación que levou o Concello de Ribadavia a activar o plan de inundacións como fixera xa o de Xinzo. Minimizar o impacto temporal que poidamos poñer en marcha, dende limpeza de sumidoiros, aseguramento de zonas que poidan ser perigosas. Só en 10 días recolleuse máis do 70% da auga habitual para todo un mes de febreiro na conca do Miño-Sil, chuvia que se uniu ao desxeo e que sitúa os caudais dos ríos entre el doble y el triple de lo habitual para la época del año. Ahora estamos en plena crecida. Os niveis máximos variarán dependendo das zonas. En el eje del Miño pues esperamos para el jueves por la mañana, que son afluentes, pues el Baixo Miño, pues esta tarde habrá unas puntas que se volverán a repetir el viernes. Así a todo non agardan grandes variacións. O Miño hoxe por Ourense superaba os 2.000 metros cúbicos por segundo, pero en 2019 chegara aos 3.500. Esperamos que se mantengan estos niveles con las lluvias de hoy y las del viernes, pues prácticamente hasta el sábado, que bueno, se esté entre los 2.000 y 2.500 metros cúbicos por segundo, y ya el sábado el descenso pues sea ya más generalizado. Descenso que alivará tamén a situación dos encoros, que medraron en tan só un par de semanas un 27%, acadando os 88 puntos. Abrimos a páxina de sucesos cun dos tiroteos masivos máis graves que se recordan na historia do Canadá. Morreron 10 persoas abatidas a tiros na escola en unha casa próxima nunha pequena vila ao oeste do país. E hai unha trintena de feridos. Entre os mortos está o propio autor dos ataques, que se suicidou. De momento as autoridades non deron detalles. Esta é a imaxe que deixa un accidente moi aparatoso en Lanzarote. O autobús acabou espetado literalmente dentro dunha nave industrial. Segundo contou despois o condutor, estaba limpando o bus cando o acelerador automático se activou por accidente e botou a andar sen control, atravesando a porta das cocheiras. Despois bateu contra varios vehículos estacionados na rúa antes de espetarse na nave que estaba próxima. Non houbo feridos, pero os danos materiais que foi deixando son cuantiosos. Andan na procura nun narco submarino que podería estar na ría de Arousa, non moi lonxe de Porto Meloxo. As alarmas saltaron onte a tardiña cando se afundiu un bateeiro cargado con 12.000 litros de gasóleo. Os 3 tripulantes non foron quen de dar explicacións cando os rescataron. Rescate fácil dos 3 tripulantes, pero con sorpresa coa que non contaban. Non sabían a matrícula do barco, non daban datos concretos de quen era o patrón. Outra das persoas rescatadas non falaba moi ben español. E les preguntamos, oye, que pasou, que ocorreu, que estaba desacando misillón ou alguna cousa, e nos dicen, no, que somos un barco de Rianxo que salimos a pruebas, a probar os motores. A mí me parece un pouquiño extraño desde Rianxo vir a parar ao Grove a facer pruebas pola tarde e con esta mala mar. Mutismo sobre a identidade e con razón. 2 dos tripulantes son de Rianxo, xente con drogodependencias que nunca foi ao mar. O terceiro estranxeiro, disque lituano. Cargaran en Rianxo, pero non Mexillón. Era anormal porque estábamos detectando no mar bidóns de combustible de 1.200 litros cada un de combustible. Que nos encontramos balsas salvavidas, traxes de supervivencia, tabaco, cartóns de tabaco, víveres. Son cousas que un barco bateeiro de 14 e 15 metros normalmente non leva a bordo. Cheira a combustible, si, cheira un pouquiño raro. Todo apunta a que agora mesmo na ría hai un sumerxible que se chama un narcosubmarino que xa tería descargada cocaína e que precisa combustible para volver. Supoñemos que isto que era algún tipo de intento de abastecimiento destes tipo de artefactos. Moi factible que este por dentro da ría agazapado en algún sitio. Confírmase polo dispositivo dirixido pola Garda Civil de Pontevedra, pero no que participan todos os corpos das forzas de seguridade relacionados co mundo do narcotráfico. Os GEAs da Garda Civil, os buzos, acaban de chegar ao Grove para inspeccionar o bateeiro afundido. A espera de como avance a investigación, os 3 tripulantes xa están en liberdade. Tamén segue en marcha a investigación dun negocio de compravenda de coches de luxo que deixa de momento 11 detidos en Padrón e en Teo. Esta mañá trasladáronos aos xulgados. Demetrio, sabemos que decidiu o xuíz?
Sí, sabemos xa temos información hai apenas uns minutos, así nos la facilitaban. Das 11 persoas detidas no marco desta operación, 3 delas pasaron a disposición xudicial aquí nos xulgados de Santiago esta mesma mañá. Ben, pois os 3 quedaron en liberdade, eso sí, coa obriga de presentarse mensualmente nestes xulgados, tamén coa prohibición expresa de abandonar o país e tamén foi retirado o seu pasaporte. A causa que se sigue presuntamente por a Comisión de Delitos de furto continuado, así como a falsidade documental e a maiores os propios delitos que se poderán derivar da instrucción que se está a levar a cabo. Un caso, por certo, que se sigue levando baixo secreto de sumario, apenas trascendeu máis información que esta que ya estamos facilitando agora mesmo, despois xa de levar a cabo ese rexistro nunha casa e tamén ese negocio de compra-venta de vehículos que se saldaba, como decíamos, cas 11 persoas detidas. Das 3 que pasaron a disposición xudicial quedaron en liberdade con cargos. En Valencia detiveron 2 homes por varios atracos a gasolineiras. Reparamos no caso porque actuaban, como ven, ameazando os empregados cunha escopeta de caza. Nun dos primeiros golpes roubaron un coche que tiña dentro precisamente unha escopeta e varios cans de caza que deixaron abandonados na estrada. Un dos detidos xa está en cadea. Os datos avalan o que todos temos en mente, que este ano está sendo especialmente chuvioso, non só aquí en Galicia, en toda España. Segundo a AEMET, dende o 1 de xaneiro ata o 9 de febreiro recolléronse de media 200 litros por metro cadrado, cando o normal sería recoller 80 litros por metro cadrado. E a chuvia segue. Os efectos de Nils xa se empezan a notar en boa parte da península, sobre todo na metade norte. No litoral mediterráneo, o que sorprende son as altas temperaturas e as fortes ventiscas. Só no que levamos de febreiro xa choveu a metade máis do que é habitual de media en todo o mes. E ata o venres vai seguir chovendo. Por iso, en moitos lugares, como este de Cidade Real, intentan protexer as casas diante do que se lles aveciña. Que non vamos a ahogar todo o mundo. Madre mía de mi vida, de mi corazón. O río Bullaque xa rebordou e anagou algunhas rúas da vila, pero co paso de Nils contan que o nivel vai seguir subindo. Esta borrasca ten tamén en nivel de emerxencia 2 outros lugares de ribeira das comunidades de Madrid e Castela León. A coincidencia da chuvia e da neve que se está derretendo nos cumios polas altas temperaturas fai que haxa que abrir algúns encoros e aumente o risco de riadas. Onde se nota especialmente a suba de temperaturas é no leste da península, unha calor que ven acompañada de moito vento. Súper molesto. Hoy no sé, es que ya te digo, yo vengo todos los días a caminar, pero es que hoy me voy a volver a casa porque no se puede estar. Na Comunidade Valenciana hai avisos amarelos e laranxas polo risco que supoñen uns refachos de máis de 100 km por hora. As temperaturas acadaron os 23 graus, unha media que está entre 7 e 8 graus máis alta co promedio normal de mediados de febreiro. Mesmo de noite pasaron dos 20 graus, o que se considera unha noite tropical. O impacto do vento empeza a notarse tamén máis ao norte, na costa de Cataluña. En Barcelona xa activaron a alerta por vento e pecharon o acceso a parques e xardíns. Ben polo vento, ben pola chuvia, este tempo é aínda máis difícil de levar para os que andan en moto. O número de motocicletas en Galicia leva anos medrando e hai moita xente que usa a moto a diario. Algúns por necesidade. A chuvia e o vento, Carlos, obrigan a extremar precaucións. Estas son algunhas das 33.000 motos que hai agora mesmo registradas en Vigo, é unha das cidades con máis motocicletas por habitantes de toda España. En Galicia xa hai aproximadamente 160.000, é unha cifra que non para de medrar. Úsanse sobre todo nas grandes cidades, son rápidas, son prácticas para desplazarse polos centros urbanos, pero con este tempo constante que temos, moita chuvia, moitísimo vento, tamén é máis arriscado desplazarse sobre dúas rodas. Como sempre no asfalto, compre extremar a precaución, pero ademais as moteiras e os moteiros han de ter en conta outros detalles que ás veces poden pasar desapercibidos. Nada escapa á ollada do taller. En inverno non se pode baixar a garda, a chuvia pide boas rodas e a auga, con todo o que arrastra, gasta máis os freos. Aquí podemos ver diferente que este neumático xa fai días que había que ter sido cambiado. Fijaros o dibuixo que ten este, que este o que fai cando ti vai rodando, a agua se disipa para os lados e seca, e este xa non seca a carretera. Entonces nestes días é imposible andar con un neumático destos. Outra parte moi importante que é o sistema de frenado, que engloba o que ven sendo discos e pastillas. Aquí temos unha mostra para que podades mirar o que sería unhas pastillas de freo novas e outras en mal estado, vale?
Ben o saben os que necesitan a moto a diario. Con este tempo, toda a protección é pouca. Levo 3 pantalóns, o sea, unha malla, un pantalón e o pantalón de auga, unha camiseta manga larga, camiseta corta, sudadera, chaqueta de moto e logo a chaqueta de auga. Para mí é máis dificultoso porque mal se chove, pois al final te pones unhas capas máis, te cambias e listo, pero cando fai vento é máis peligroso e la verdad que é máis incómodo. Ademais, a chuvia reduce a visibilidade e non só dos que levan casco. Y a la mínima no puedes, te viene uno y algún coche que no te mira y que no te... se te acerca y te dice, hola, que estoy aquí. Son moitas e moitos para saudar. En España hai 6 millóns de ciclomotores e motocicletas. E ollos teñen que circular pola autoestrada AP9 á altura de Ordes porque hai este vehículo emborcado. Por fortuna non houbo feridos, pero sí se tivo que cortar un carril. Nestes momentos os axentes da Garda Civil están regulando o tráfico. A Xunta reclama ao Goberno Central que retire o recurso de inconstitucionalidade contra a homologación do grao de dependencia coa discapacidade. Fabiola García lembra que este recurso provocou a paralización de milleiros de axudas, o a moi difícil de entender os termos, pero tradúcese niso, nas axudas, e pediu a nacionalistas e socialistas que apoien o Goberno galego nesa demanda. Aforrar e recaudar a costa das persoas maiores e das persoas con discapacidade. Non teñen límites, señora Longueira, non teñen límites. Pero nós vamos a continuar loitando por valorar cada vez de forma máis áxil as persoas maiores e as persoas con discapacidade na nosa comunidade. Xa hai 10 anos que a Organización Mundial da Saúde celebra o día de hoxe como Día Internacional das Mulleres e das Nenas na Ciencia. É unha data para non dar por sentados os dereitos e os espazos adquiridos e para seguir reclamando unha igualdade que aínda non é total nin moito menos. Aquí en Galicia, por exemplo, aínda son menos dun 30% as mulleres que seguen carreira como investigadoras en física de partículas, por poñer un exemplo. Y quise entender el origen del universo, pero no me veía capaz, pensaba que solo era para cerebritos, ¿no? O máis micro, as partículas elementais que explican as grandes leis do universo. Ese é agora o campo de estudo de Victoria, unha das alumnas de doutoramento cunha bolsa no Instituto Galego de Físicas de Altas Enerxías. Mientras le dediques esfuerzo y ganas, puedes responder esas preguntas también. As estudantes son aquí case a metade dos doutorandos, pero son menos do 30% entre os investigadores sénior. Eu creo que xa é un gran logro que respecto, quero dicir, 100 anos atrás, pois a veces vemos as fotos e o que víamos era pois a Marie Curie na conferencia de Solvay rodeada de homes. Cren que o seu campo adoece aínda da falta de corresponsabilidade que se observa tamén a nivel social, pero tamén de certo receo ante unha disciplina a que hai que perderlle o medo. Hoxe nesta aula, alumnas de bacharelato analizaron os datos do acelerador de partículas do CERN. Esta é a miña oportunidade, preguntei se me podía apuntar, dixerme que sí, pois moi emocionada de poder vir. Pois eu sempre supen que me gustou moito o ámbito da ciencia. As nosas notas en general son bastante boas, tanto por homes como por mulleres, e non hai así moita distinción. O obxectivo é acabar coa fenda de xénero e canto antes conseguir cambiar a foto. E os que queren estudar ensinanzas artísticas teñen estes días unha cita na Cidade da Cultura. Celébrase a 4ª edición da feira Innovart. Nela, un milleiro de alumnos exhiben as potencialidades da danza, a restauración, a esgrima e outras ensinanzas artísticas. O presidente Rueda visitaba esta mañá esa feira pola que se agarda que pasen 6.000 rapaces. Queremos que coñezan agora a Celso e a Juan Carlos. Son dous extraballadores da hostalería que se meteron a San Cristáns, como ollen, para teren mellores condicións laborais. Seguen servindo, pero agora os sacerdotes e os fiéis da Catedral de Ourense. O primeiro sería abrir a porta de cara ao público, botar un vistazo que estea todo en orden, preparar as vestiduras para a Eucaristía, o cáliz e todo eso, os libros. Na Catedral de Ourense hai 3 misas diarias e o traballo dos sacristáns é esencial. Mi labor aquí fundamentalmente es atender a los sacerdotes, ponemos las vestiduras, el material litúrgico básicamente.
y se celebra la misa. Algúns sacerdotes ímos maiores despistámonos, entón, mire que lle falta isto, outra cousa, e levanos indicando todas estas cuestións, é moi ben. Juan Carlos leva 9 anos de sacristán aquí, amo dun cento de chave. Fue lo que más me costó. Tardé sobre 3 meses en aprenderme casi todo y hoy en día hai alguna que me cuesta por non ser habitual. Ten 5 fillos e traballaba na hostalaría, que foi o que estudou, pero a conciliación era complicada. Era camarero, cocinero, pastelero. El sueldo que se cobra sí es mucho mayor, pero también no tenía tiempo para ver a la familia. Axúdalle dende hai un mes outro excamarero, Celso, que cubriu a xubilación do anterior sacristán. Contrato normal, como pode ser nunha empresa, cas túas horas, cos teu salario, coas túas vacacións, e nada, moi contento porque cúmplese os horarios e sin ningún tipo de problema. Coinciden en sinalar que do pouco que non lles gusta do seu traballo é o frío e o que máis? Trato con la gente, que también lo tenía antes con el tema de la hostelería, y la verdad que es gratificante. Descubrir os recunchos e secretos da catedral tamén é apasionante. A nivel personal aquí tamén se pode desarrollar e aprender moitas cousas, entonces estou moi contento. Que lles parece se neste momento botamos unha ollada cara ao exterior grazas ás nosas cámaras e imos ata a Coruña para contarlles que se esta faciana que amosan as nosas cámaras en directo é perigosa, prepárense porque durante esta madrugada estaremos con bagallón, aviso vermello, moita precaución no litoral, ben é certo que de noite e os perigos logo redúcense. E desta volta intentamos ver o que nos amosa a cámara de Ourense. Saben por que non se ve nada? Porque neste momento está a caer unha banda de precipitación que suma esa acumulación. Aviso amarelo en Ourense. Pero este é o mapa que nos amosa como nos afecta Nils coa súa fronte o cabo xa e con esas liñas de inestabilidade. Imos falar de moita precipitación na comunidade, ata media tarde vai ser persistente, especial atención ao interior da provincia de Pontevedra, sobre todo con esas acumulacións que axudan a incrementar ese caudal nos nosos ríos e vemos tamén esa inestabilidade que queda por detrás. Tamén ese vendaval, ollo, porque xa se comezan a notar os refachos que van ser especialmente importantes tanto na Mariña como no noroeste da provincia da Coruña e aí teñen pintado ese temporal marítimo, esas acumulacións que son de referencia, xa saben, a eses niveis de aviso. En canto rematen os deportes, Diego, o minuto coa información do tempo. Con esta chuvia podemos chancear con que nos vai sair musgo nas costas, pero para esta ovella de Ávila non é un chiste. Apareceu con ela chea de erva. Ao parecer, algunhas sementes dos cereais que lle botaron de comer quedaron atrapadas entre os pelos e coa humidade acabaron brotando. Ímonos ao galope. O dunha manda de cabalos mongoles sobre a chaira nevada é unha forma máis de recibilo a Ninovo chinés na parte de Mongolia, que xa é unha rexión autónoma da China. Malia o seu pequeno tamaño, o cabalo mongol non ten nada que ver cos ponis. Sobre eles construíuse o segundo imperio máis grande da historia no século XIII. Na actualidade hai en Mongolia uns 3 millóns destes fermosos cabalos, máis que habitantes humanos hai ali. Pasen boa tarde, con permiso do tempo.